As badaladas das campás da Berenguela anunciaron o comezo da 11ª Asamblea da Irmandade Xurídica Galega que se celebrou no Paraninfo da Facultade de Xeografía e Historia, concorrida polo numeroso público asistente. Hoxe, como lles dicía, vimos a bella Universidade de Compostela e este Paraninfo no que hai 85 anos o profesor Álvaro das Casas pronunciara o célebre discurso titulado Verbas aos mozos galegos, o momento da Universidade, un 9 de marzo de 1933. Un discurso crítico cunha universidade adormecida, onde o profesorado era de vai e ven, docentes que chegaban no Castromil pola mañá e solicitaban pola tarde novo destino. Unha universidade ateigada de antigaleguidade que impedía que milleiros de alumnos abrazasen a causa da galeguidade. O presidente da Irmandade Xurídica deu a benvida aos novos irmandiños e irmandiñas facendo un percorrido pola traxectoria da Irmandade e as homenaxes que ao longo dos anos foron facéndoselle a xuristas como recoñecemento á súa contribución á normalización da lingua galega. E neste mes de maio estuvemos nos xulgados de Lalín. Nestes casos, seguindo máis ou menos unha tónica ou un modelo reflexionado uniforme, pois celebramos uns actos en que, por un lado, homenaxeamos a nosos compañeros ou non compañeros, a xuristas, a profesionais do dereito, a funcionarios que se distinguiron por impartir ou traballar a xustiza en galego. E, por outro lado, gracias a eso, pois tuvemos a ocasión de dirixirnos a moita xente, tanto o acto de Cambados como o Cambados tiñamos o salón de vistas a xente non cabía no salón de vistas do xulgado, se salía polo hall, e en Caldas tuvemos que cambiar de ubicación do acto, non se cabía dentro dos xulgados e tuvemos que celebralo no auditorio municipal que afortunadamente estaba a carón do edificio dos xulgados. E, bueno, foi un acto que pagan a pena, como de Lalín, porque son unha oportunidade para dirixir a moita xente que de outra forma non ten ocasión de escoitar a nosa mensaxe. Entón, aínda que teño que confesar que originalmente tiñamos algunha reticencia, sobre todo por parte dos homenaxeados. Os nosos compañeros homenaxeados tiñan reticencia a figurar nunha placa, como se figurar nunha placa se pudese interpretar como un acto de vaidade. Pero, bueno, non era ese o caso. Todos os intervenientes, tanto Edgar Fernández Clos en Cambados como en Carna, Dasi e Manolo Pereira en Caldas de Reis, como Paz Filgueira en Lalín, se queixaban un pouco de que quen somos nós para figurar nunha placa. En todo caso, quen consigue que o galego entre máis ou menos con fortuna nos xulgados non somos nós, cos nosos nomes e apelidos, e non somos un movimento de xente. Pero, bueno, se venceron esas reticencias e eu creo que pagou a pena, porque o importante non era a placa, nin o importante é que figure unhas nomes e apelidos nesa placa, que creo que é importante, pero o importante é que eses actos serviron de ocasión para intercambiar opinións con moita xente, con a heteroxeneidade dos profesionais do dereito, tanto de funcionarios como abogados, procuradores, etc. En fin, que eses actos tuveron un valor divulgativo e pedagóxico importante. E, de feito, algún dos compañeiros que hoxe toman posesión aquí como novos irmandiños ou irmandiñas, pois foron asistentes ou participantes nalgún destes actos que vos acabo de mencionar. A lectura da acta do Padroado da Irmandade
fixo un relatorio dos acordos tomados para a celebración dos actos do presente ano. Entregar a insignia de ouro da Irmandade e nomear Irmandiño de Honra o magistrado do Tribunal Supremo don Luciano Varela Castro polos moitos méritos que nel concorren na defensa do idioma galego, que se concretan na emisión de moitísimas sentenzas, a codirección do Dicionario Xurídico Galego ou a formación de opositores e opositoras na nosa lingua, creando unha escola de xuristas preocupados pola identidade cultural e lingüística do país. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia, e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Como en anos precedentes, 22 irmandiños e irmandiñas ingresaron na Irmandade asinando o compromiso de usar e defender a lingua galega no eido profesional e recibindo a insignia de plata da Irmandade e cada seu diploma acreditativo de pertenza a este colectivo. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galiza e con pleno respeito aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Un emotivo discurso sobre a figura do magistrado Luciano Varela Castro foi o prólogo da entrega da medalla de ouro da Irmandade e do diploma como Irmandiño de Honra de mans do compañeiro magistrado don Xosé Xoán Barreiro Prado. Despois de tantos anos de amistade e de compañerismo profesional, podo dicir que Luciano nunca foi un xuíz de laboratorio ni nunca foi un xuíz encerrado ou pechado nunha torre de cristal. Todo o contrario, Luciano estivo sempre empapado da realidade social que lle rodeaba, sempre con unha mirada aguda, profunda, perspicaz da sociedade na que vivía. Estuvo sempre contaminado, perdona pola palabra contaminado, que non ven nada ben con xuíz, pero eu creo que é a realidade da cultura que lle rodeaba, sobre todo da cultura galega. Estivo tamén sempre metido, empapado do dereito. Poucas persoas vin eu con unha formación xurídica como a de Luciano, sempre amando tremendamente, querendo esa xustiza, pero esa xustiza con mayúsculas, independiente, eficaz, rápida, entregado totalmente á función. Luciano, para min, e vou ser moi breve porque apenas teño 3 ou 4 minutos, Luciano, para min, tiña dúas ferramentas ou dúas cualidades esenciais para ser un bo xuíz. Unha, un traballador infatigable. Luciano, eu penso que estuvo toda a vida traballando no dereito, na súa profesión, sempre discurrindo, sempre estudiando,
Anecdóticamente teño que dicir que a súa muller, pois de vez en cando, a vexo e veía por Pontevedra, e sempre lle preguntaba: que tal Luciano? Ya sabes, Benito, trabajando como sempre en casa. Ou sea, que Luciano dedicou toda a súa vida a este traballo. E outra das ferramentas que ten Luciano é un coñecemento extraordinario do dereito. Sempre estudioso, sempre tremendamente traballador, e esta é unha cualidade que o axuda, e que o axudou, ademais de outras moitas, a ser xuíz. Non quero, Luciano, ser aquí botafumeiro, nin incensario, nin falar de alabanzas, senón únicamente describirte como eu te sinto como xuíz, un bo xuíz, sin máis, porque sei que na túa seriedade e, sobre todo, eres austero como profesional. Como amigo, eres un home encantador, simpático, agradable, que sempre está ben a teu lado. Como magistrado, como xuíz, sempre fuches serio e austero. E iso é o que describe a un bo xuíz, en todo o sentido da palabra. Nun discurso evocador da súa infancia e traxectoria profesional, o magistrado Luciano Varela deixou constancia do seu bello compromiso coa lingua galega e co país. Gracias por esta distinción non merecida de verdad, como fórmula, pero gracias sobre todo, Benito, polo agarimo con que sei que pensache as verbas que me tes dirixido. Sabes moito da miña vida e agradezoche moito que dixeche, pero moitísimo máis o que calache. Eso sí que che vou agradecer eternamente. Eu creo que realmente aquí a única medalla que ten sentido é a propia institución que estades a manter polos principios aos que responde, tamén pola realidade do traballo que fai, que non é doado. Certamente, si, tuvemos atrancos e problemas para encetar ese camiño do uso da lingua na nosa liturxia, pero a veces un ten sorte, e eu tive moita, porque para os folgos tiña un motor que era un amigo da alma, Daniel García Ramos, pero para a práctica do día a día tiña un aval que garantizaba que a cousa funcionara. Ese aval era José Juan Barreiro, que estaba sempre moi perto de min, e eu podía desfacer calquer dúbida con simplemente achegarme a él, que estaba pegado no despacho ao lado. Non quería tampouco deixar de pasar esta ocasión sin lembrar unha vez máis a importancia que ten o uso do idioma. Un atópase xa no crepúsculo do final, non do albor da súa vida profesional. Uns meses. A gran diferencia de cando empecé e agora é que cando empecé tiña respostas para todo. Agora non teño ningunha, pero teño moitísimas preguntas. Así que a ver se, po que me queda no convento, en saindo del, podo atopar algunha resposta para esas preguntas. Pero unha delas é a importancia da lingua. Do linguaxe en xeral, no noso traballo. Non se trata de, como falábamos en Caldas, de facer un análise de gramática da lingua, tipo Austin, no, trátase quizás, quero citar aquí o Xavín Gestei, fundamentalmente, senón no tratado, sin as investigacións, cando recorda o importante que é o sentido alén do significado. Cando nos lembra que, en definitiva, no linguaxe o importante non é solamente o significado dos termos, é moito máis que eso, o sentido dos enunciados, das proposicións. E esos son froito do contexto.
do contexto non están os que falan. Ese contexto para nós é Galicia, sin dúbida. Pero tamén é a profesión, especificamente. Ese é o que lle dá trascendencia ao que el chamaba os xogos da linguaxe. Ese contexto para min empezou con un amigo que se chamaba Viduco, cando eu tiña sobre 7 ou 8 anos. Lembrando agora, cando chega o momento das preguntas e xa non tengo respostas, pero atopa aí a razón de ser. Viduco, que era galego falante, eu non o era, a miña lengua materna non era o galego, a Viduco gustaballe o pan de trigo, e a min gustábame moito o pan de millo. De xeito que día a día, cando íamos coa vaca ao monte, eu levaba o pan de trigo, e levaba o pan de millo, e cambiábamos. Así aprendín eu, nese trueque, a cultura galega, o sentirse en galego, sendo galego. Non hai outro xeito. Non nos enseñaban, Benito, nin mala falta que facía, mamábamolo. Eso é o que fai que o galego sexa unha cousa nostra, unha maneira de sentir, e non somente unha maneira de saber. Desde aí, puden descubrir tamén, xa moitos anos despois, os vencellos entre a lingua e o poder, a lingua e a liturxia, o uso da lingua como instrumento de se impoñer, daquela que non podo menos que aplaudir sistemáticamente, como fago sempre, a fórmula do compromiso que hoxe fixechedes algúns. Se trata de usar e de defender, non de impoñer. Desde a liberdade, desde a tolerancia, desde o bo rollo cos demais. Ese sentido galego é o que temos que propulsar. O panexírico dedicado a Lois Peñanovo, con sentida oratoria, foi recibido polos asistentes con entusiasmo. O ano pasado cumpríronse 50 anos da segunda morte, da morte física de Lois Peñanovo. Volvía de Madrid un 24 de xullo para celebrar na terra o Día da Patria Galega. Viaxaba todos os anos, aínda que nos 5 últimos anos se trasladara a vivir a Madrid para estar a carón do seu fillo. Pero a morte saíra á rúa aquel día en unha reviravolta da vella Radial 6, non lonxe xa de Vilalba, acabou coa súa vida e coa da súa inseparable Ermitas. Outra galeguista, tesoureira das Irmandades e compañeira toda a vida. Non saliu noticia ningunha nos xornais. Solo atopei 2 líneas no Progreso de Lugo anunciando que nun tráxico accidente de automóbil morrera o abogado vilalbés Luís Peña e a súa esposa. Esta foi a segunda morte, a morte física de Lois Peñanovo. Pero Lois Peñanovo xa morrera antes, xa o mataran antes, e a súa morte cívica comezou o 22 de abril de 1940, cando lle chegou o oficio da Dirección Xeral de Seguridade levantándolle o confinamento, cadea e desterro que sufrira despois da sublevación de 1936. A partir dese 22 de abril, Lois Peñanovo desaparece. Desaparece Lois Peñanovo e aparece en Vilalba un abogado chamado Luís Peña, lanzal, educado, discreto, un chisco xordo e despistado. Un abogado que iba a xogar a partida ao casino, participaba nas procensións e paseaba de ganchete da súa querida Ermitas. Ninguén sabía da súa militancia
nacionalista combativa na súa mocidade, do seu republicanismo galeguista moderado na súa madurez, da súa obra enorme e tan descoñecida. E se o sabían en Vilalba, calaban para mantelo protexido baixo unha arañeira de silenzo. El tamén colaborou a esa morte en vida, porque se negou a participar en ningunha actividade pública, porque non volveu sair ningunha liña co seu nome, porque nin siquiera aceptou ser membro da directiva ou ter algún cargo no casino, que era a súa segunda casa. Luís Peñanova sufriu un ostracismo total e foi riscado da historia de Galicia por dúas razóns fundamentais, ao meu ver. En primeiro lugar, porque obviamente non era dos gañadores e tampouco estaba disposto, como fixeron outros, por certo, moi louvados e recoñecidos, a poñerse a camisa dos vencedores. E, afortunadamente, salvou a vida gracias aos esforzos de ermitas e dos amigos que fora sementando ao longo da súa aínda non moi longa vida. Pero a segunda razón para este ostracismo é que ninguén quería reivindicalo. Algo común, por certo, entre as elites culturais e políticas galegas. Non o reivindicaron os galeguistas nin de dereitas, nin de esquerdas, nin conservadores, nin progresistas. Non o reivindicou a esquerda porque era un republicano moderado, tampouco. E, obviamente, non o iban reivindicar os vendedores. E foi aleivosamente riscado da historia deste país con grande perda para todos, porque foi unha das grandes cabezas, das máis brillantes mentes daquel nacionalismo galego do primeiro tercio do século XX. O secretario xeral de Política Lingüística deu a benvida aos novos irmandiños e irmandiñas e anunciou as próximas medidas de fomento do uso da lingua galega nas oficinas xudiciais. Especialmente os que hoxe ingresades nunha irmandade que vai moito máis alá do que pode parecer unha pura asociación de persoas que cunha, digamos, que pertencentes a un gremio común ou a unha finalidade laboral pois que dignifican a nosa lingua. Todos sabemos que o peso específico que calquera sociedade occidental e avanzada ten o ámbito da xustiza pois é moi significativo. E así o temos que entender dende os demais poderes públicos. É certo tamén, como xa se dixo aquí, Luciano fixo algunha alusión, agora o doctor profesor Segade puntualizou un pouco máis que na historia da nosa lingua un dos lugares, dos ámbitos da realidade onde tradicionalmente nos foi máis difícil incidir, ou polo menos facer entender que o galego é unha lingua que en igualdade de condición nos vale para promulgar, para dictar sentenzas, para promulgar leis e decretos, pois é que é a lingua galega. É certo tamén que temos algúns atrancos que na idade contemporánea nos últimos anos nos están demostrando que temos que ser quen de sacar novas ferramentas informáticas do ámbito tecnolóxico que nos permitan operar en igualdade de condicións coas linguas que hoxe en día funcionan na xustiza. E que prevemos que nos próximos anos incluso sexan máis, temos que ser quen de integrar os distintos códigos lingüísticos, pero como non, en primeiro lugar, a nosa primeira lingua, a nosa lingua principal, a nosa lingua propia, que é a lingua galega. É certo tamén que estamos facendo o programa Senda, o famoso programa que ten como finalidade última instruir os expedientes sen papel dentro dos xulgados, como xa se ten avanzado en outras administracións, pois está habilitado xa, como a mostra dela é a versión do LexNet que se acaba de poñer en marcha, para que se poidan utilizar en igualdade de condicións, como digo, galego e castelán dentro dos nosos xulgados. Sabemos
os problemas que vos causa o Minerva dentro dos xulgados, nunca me cansarei tamén de repetilo, que próximamente será sustituído por un programa novo. E tamén con respecto ao que me dicía o amigo Luciano, que sei que me dicía con todo o cariño, desa reclusión ao que está sometido o dicionario xurídico galego, eu tamén lle digo, Luciano, é que xa non está en tal reclusión, foi amnistiado pola lei de internet hai 5 anos, está na rede. Evidentemente sabemos que é necesario tamén ter estes instrumentos en papel, aínda que as ferramentas terminolóxicas en rede o que nos están demostrando día a día que son as máis empregadas. No seu primeiro discurso institucional, o novo reitor da USC recordou a importancia dos profesores Luciano Varela e Gómez Segade, que deixaron fondas pegadas no alumnado, dando pé a novos profesionais identificados coa cultura e lingua galegas. Si xa a USC era a alma mater da maior parte dos membros da Irmandade Xurídica Galega, inda que afortunadamente cada vez se van incorporando graduados e egresados das outras dúas universidades, Santiago sigue tendo aínda aí a maior parte do accionariado, a partir de agora engadimos ya eso un vínculo personal máis da universidade coa Irmandade Xurídica Galega, e eu, pola miña banda, dende xa, tanto agora como despois, dende que tome posesión do cargo, teredesme a vosa disposición desde a Irmandade e para seguir pelexando e seguir tratando de dar cumprimento a ese xuramento que tamén lín no seu día e que, hai que tratar de reforzar e recordar cada día cando un se levanta. Tamén é unha feliz coincidencia que dúas das persoas homenaxeadas hoy, por un lado Luís Peñanovo e por outro o magistrado Luciano Varela, tivere un contacto distinto con cada un deles, pero non deixa de ser que tamén que coincidente. Eu estudiei no seminario en Mondoñedo e cando corríamos polo claustro había uns vítores polas paredes e entre outros como Leiras Pulpeiro, Noriega Varela, aparecía un de Lois Peñanovo, que eu non sabía daquela moi ben quen era, pero que pasado o tempo, si puiden ter noticia da figura e do que representaba Luís Peñanovo para a cultura galega, para a lingua galega e tamén para o dereito galego. E, por a outra banda, hoy tamén tuve a oportunidade de asistir aquí ao recoñecemento que se lle fai a Luciano Varela, con quen compartimos moitos anos na Facultade de Dereito, e xa que se resaltaron todas as súas facetas, eu vou insistir nunha que non se resaltou tanto hoxe, que foi a de profesor da Universidade de Santiago, profesor xeneroso e desinteresado. Non creo que nin siquiera lle cubrira os custes do desplazamento á facultade o que a universidade malamente lle retribuía a súa laboura, pero si lle agradecían moito a institución, a facultade e os seus alumnos, dos que manifestaban unha admiración relevante. Seguramente, persoas como el teñen moita responsabilidade nas xeracións de xuíces, fiscais, que pasaron polas aulas da universidade que finalmente trataron de buscar o seu exercicio profesional neste ámbito. Tamén por esa banda eu quero agradecerlles ese magisterio, ademais en este caso desinteresado. E o que é xa máis difícil é tratar de dicir algo con xeito interesante despois de escoitar verbas como as que acaba de expoñer o profesor Segade. Alá por Buenos Aires dicen que é moi difícil cantar despois de Gardel, e aquí, despois das verbas de Xosé Antonio Gómez Segade, non é difícil, é imposible. O único que podo manifestar tamén aquí é admiración e unha certa pena polo feito de que o paso inexorable do tempo nos teña apartado tamén da súa actividade diaria na universidade a persoas como el, que foron o faro, a primeira persoa nas que nos miramos todos aqueles que agora seguimos tratando de impartir as nosas aulas en galego na facultade, e que seguimos sendo moi poucos, pero el foi, sin lugar a duda, para esta última xeneración, o faro
que nos serviu de guía a todos nós. Seguímolo tendo como referencia e seguímolo apreciando e valorando moito como amigo que é.